damos comezo a esta sesión plenaria ordinaria do mes de novembro. Primeiro punto da orde do día, aprobación da acta da sesión anterior realizada o 30 de outubro de 2025. Alguna alegación? Segundo punto da orde do día, segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, post plus adicional 4/2025. Se incluen en este post adicional dúas intervencións, un colector de saneamento en Extramundi, un valor de 47.952,72 euros, e a renovación de redes de abastecemento e saneamento na marxe leste da Estrada Nacional 550 con un valor de 128.847,60. Ascenden as dúas actuacións a 176.800,32 euros. Alguna intervención? Venga. Boas tardes. Nada, pois isto ven, estas dúas obras ven do diálogo e do consenso entre as tres formacións políticas que representan a Corporación Municipal. En segunda parte do anterior pleno, no cual se elevaba gasto corriente sobre 17.000 euros, e hoxe, pois, a segunda parte dese acordo ven este colector de saneamento en Extramundi e esta renovación de redes de abastecemento. Consideramos que así é como se fan as cousas, porque prima o interés dos veciños e veciñas ante cualquier outro. Así que, claramente, vamos a votar a favor, porque foi algo consensuado entre todos. Moi ben, pois sometemos esta proposta, por tanto, a consideración do Pleno. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Punto terceiro da orde do día, moción presentada polo Partido Popular relativa á Praza de Abastos. Ten a palabra, señor Rodríguez Conde. O pasado mes de marzo, o Goberno local presentou públicamente un proxecto para a rehabilitación da Praza de Abastos orientado a conxugar a súa tradicional esencia comercial, novos usos turísticos e gastronómicos. Con posterioridade, no mes de xuño, a Xunta de Galicia informou da concesión dunha chega de 320.000 euros para a modernización e mellora da primeira nave da Praza de Abastos, cunha reforma integral para mellorar a fachada, o solo, o tellado, cambiar as fiestras e portas, mellorar a instalación eléctrica e o abastecemento de agua, instalar novos aseos e reestruturar os postos existentes. Dende entón, o Goberno local mantén un preocupante silencio e opacidade respecto das xestións ou avances relacionados con esta actuación proxectada. Paralelamente, a Praza de Abastos registra unha significativa demanda de postos para exercer a actividade comercial neste espazo municipal, ao tempo que existen espazos libres e concesións caducadas por o seguinte exercicio dunha actividade sen contar coa seguridade xurídica que debe proporcionar unha administración. Tendo en conta que o artigo 25.2 e da Lei 7/85 do 2 de abril de bases de réxime local inclúe as competencias relativas ás prazas de abasto entre as responsabilidades dos concellos e que o artigo 80.2b da Lei 5/97 da Administración Local de Galicia atribuye expresamente á Administración Local a regulación, ordenación e xestión destes espazos, e polo que este Grupo Municipal do Partido Popular propoñemos a pleno os seguintes acordos. 1. Instar o alcalde e o Goberno local a incoar de inmediato o expediente para a licitación dos postos disponibles na Praza de Abastos e para a regulación dos postos con concesión caducada. E 2. Fixar como data máxima para o remate dos procesos de licitación e a adxudicación dos levanditos postos un período de 6 meses, a contar desde a data de aprobación desta moción por parte do Pleno. En principio, así. Vale. Moi ben. Ten a palabra o Benegas, se quere facer a pregunta. Bueno, é evidente que a decadencia da Praza de Abastos no seu aspecto xeral estético e de ocupación é un problema que se ven arrastrando desde fai tempo. Creo que ninguén quiso meter man de verdad para regularizar a Praza de Abastos
a pesar de que cada vez que se fala tanto da Praza de Abastos como do mercado dominical, falamos todos e sempre enchemos a boca con que é o motor do comercio en Padrón, é motor da actividade, pero tanto unha como a outra levan bastante tempo en decadencia. Con respecto á Praza de Abastos, se ben é certo que se presentou un proxecto de reestructuración que non se corresponde co que en principio entendo que dá a Xunta, porque a Xunta dá 320.000 euros para a reforma integral da primeiro módulo da praza para rehabilitalo como Praza de Abastos, non como oficina de turismo. Supoño que esta é unha das razóns por que está parado. Non sei, é verdade. En todo caso, o BNG está de acordo con que hai que revitalizar a Praza de Abastos, hai que regularizar os postos que xa están, deixalos todos con cobertura legal e sacar a licitar o resto de postos que está ocupado, para así poder exixir a todos os postos que están na Praza de Abastos cumprir ca normativa e ca ordenanza de praza da Praza de Abastos que ten o Concello de Padrón, que non se cumpre na súa maior parte, non? A respecto desta segunda parte da praza, de convertir esta nave en oficina de turismo, creo que xa o dixen algunha vez e quero aproveitar para decilo de novo, que hai dous puntos que fan que o BNG este en contra. Primeiro, contradí a propia ordenanza da Praza de Abastos. Contradí a lei sanitaria de venta de alimentos. E, ademais, entendemos que a praza debe ser un sitio de aproveitamento comercial que hai que revitalizar, pero que en ningún caso debería convertirse en punto, sobre todo de peregrinos, que entendo, e entendemos todos, os que entendemos a Praza de Abastos como un centro comercial, que o peregrino é un tipo de turista que non fai compra directa en Praza de Abastos, de maneira que non ten sentido ningún que estiver aquí. Con respecto á moción non temos nada que decir, creo que sí é importante, a pesar de que vai ser unha das queixas, como así manifestaron na comisión informativa, o de acotar o prazo para executar a licitación. Eu entendo os problemas que isto pode supoñer, entendo que é complicado, pero tamén entendo que despois de toda a trayectoria dende o comezo deste mandato de cumprimentos de palabra con respecto ao goberno, creo que é imprescindible poñer data de tope para que isto se leve a cabo. O BNG vai a votar a favor e en principio Moitas grazas. Ben, dentro do grupo de goberno nos alegra que o Partido Popular tome conciencia desta situación, por fin. Vostede citou aquí dúas leis, do 85 e do 97, que podían ter aplicado porque gobernaron durante 30 anos e estes postos non se licitaron. Dende logo non se licitaron tampouco mentre vostedes estiveron no poder. Entón, agora, vostedes o ven tan urxente como para ter que facelo nun período de 6 meses, cousa que é inviable. Iso unha parte.
Pero, bueno, en todo caso, citar tamén que non parece moi razoable se o que temos arriba da mesa é a renovación, a rehabilitación da Praza de Abastos, licitar os postos antes de ter os novos postos en obra, non? Quero dicir que poden modificar, poden variar o número e, por tanto, facer un proceso de licitación agora e despois, cando se rehabilite, facer outro proceso de licitación non ten moito sentido. Creo que se invirte aquí a orde das cousas e, por tanto, aínda que compartimos, evidentemente, que todo o que está pendente de licitación debe ser licitado, non creemos que este sexa a orde, moito menos se vai poder cumplir ese prazo. Non sei se queren realizar unha outra aportación. Sí. Ben, con respecto ao que indica vostede, 30 anos, volvo a preguntar, como moitas veces, sempre achaca o anterior, sempre normal. Eu tamén me pregunto si, para que vostede é alcalde, para resolver todas aquelas cuestións que criticaba ou que botaba a culpa aos de antes, porque se vostede o que pretende é resolver os problemas a día de hoxe, como sempre vai supuxeron aí os veciños e veciñas, e de mellorar para Padrón, pois tendrá que mellorar para iso, non pensando no de atrás. A vostede agora dá unha oportunidade e ten que aproveitala. Está de acordo? Moi ben, di que se debe licitar. Eu vexo que non hai disposición. Está dicindo que se pode facer tranquilamente a licitación inda que sea en plano, porque se hai un proxecto como hai de Praza de Abastos, que, por certo, me gustaría que na réplica me dixera canto costou ese proxecto, o proxecto da Praza de Abastos, porque eu teño entendido, e así nos consta, que o Concello tiña un proxecto para a Praza de Abastos do anterior goberno. Un proxecto que costou 0 euros. Despois, non porque está gesticulando. Un proxecto que costou 0 euros. Realizado polos propios técnicos do Concello. É dicir, por eso, me gustaría que na segunda réplica vostede me dixera canto costou ese proxecto, se se pode saber, e a partir de aí, pois, nós consideramos que o proxecto que había anterior era un proxecto de Praza de Abastos, era un proxecto que lle daba unha revitalización total á Praza de Abastos, non quixeron retomar, decidiu iniciar un novo proxecto, e, bueno, cada un co seu. Vale, bueno, esa pregunta, evidentemente, agora non teño número na cabeza, pode plantexalo como pregunta e se lle contestará. Pero, bueno, o seu proxecto era tan bo que nin o executaron, nin nada de nada. Vostedes me di que vostede é alcalde para correxir as necesidades que ten Padrón, claro, pero non todas xuntas, señor Rodríguez Conde. Como comprenderá, todo o que deixaron sen facer vostedes non o pode correxir eu en 2 anos. Sería, me gustaría. 2 anos e medio. Me gustaría, fixemos moitas cousas, pero non se pode facer todo a vez, vale? Pero claro que lle teño que replicar co que é necesario agora, porque eu me encontrei así, non naceu no meu mandato, verdade? Portanto, estas necesidades non naceron, non se presentaron no meu mandato. Entón, claro, quen ten algunha responsabilidade? E dado, non lle vou botar a culpa ao BNG, que non gobernou nunca en Padrón. Terei que botarlle precisamente a quen si tuvo responsabilidades de goberno. En todo caso, lle digo, creo que é unha evidencia, sería absurdo negalo, que a Praza de Abastos necesita tanto unha rehabilitación como a licitación e un novo plantexamento. Creo que sí. Bueno, pues, cando veo aquí o vicepresidente da Deputación Provincial lle pareceu un bon proxecto tamén. É dicir, a Xunta de Galicia tamén o financiou. Tan mal proxecto non teremos para esta nave que conteña a oficina de turismo, porque unha metade leva a oficina de turismo, pero outra metade leva xa os primeiros postos da praia, non? Nin tampouco os praceiros lle pareceu mal, os praceiros actuais. Entón, cada un pode ter unha idea, nos queremos que se axeitada, e en este caso non estamos de acordo con esta proposta que vostedes fan, e de que no fondo, evidentemente, estemos de acordo en que hai que licitar. Non sei se a Concellería quería. O proxecto que vos fixerades, que si fixera un arquitecto municipal, pero realmente tivera axuda do estudio técnico, era un proxecto que se medía por eficiencia enerxética, entón pretendía climatizar toda a plaza, con que conlleva eso un mantenimento. Ese proxecto xa se desbotou
porque sí que vos habíades feito para unha subvención en concreto, pero non é o ideal que unha plaza con unhas portas abertas e que con esa entidade se xa un local climatizado. Por eso se fixo outro. Bueno, ademais que, digamos que conseguir a financiación por naves é máis axeitado e máis factible que conseguir unha financiación para todo a plaza que vedes que é moi grande, non? Señor Guillán. Por alusións, ese proxecto que estou falando non é o proxecto que nós fixamos aquí, que o fixo o señor Ramón Rey, Non. É un que levamos a pasar el exterior e Ese, non era por eficiencia enerxética. E logo porque era. Non, ese era para pedir financiación para remodernizar toda que a plaza. Pero en que subvención se metía? En unha subvención de eficiencia energética, iba climatizado. Entre outras. E vamos por partes. Vale, bueno, cando queiras, o mira. Hai dos proxectos, o museo, perdón. Non, iba a dicir, hai dous proxectos, cada un ten a súa, cada grupo, nós opinamos tamén que a praza é a praza de Abastos, non se debe engadir ao opinión de turismo, pero bueno, é unha postura de cada grupo, ahora usted está gobernando e unha decisión de vostedes. De acordo. Señora Rey. Sí, eu quero matizar un par de cousas. Primeiro, non siga mentindo, o vicepresidente da Deputación da Coruña, por certo, do BNG, non lle encantou o proxecto. Entre outras cousas, porque tampouco o viu, porque todo o conta a medias. Pero bueno, con respecto a licitar aos postos, vou a dar por feito de que, aínda que salga adiante a moción, non a vai a cumprir. Entón, entre que consigan facer o que vostedes din que queren facer, se que o consiguen, e se executa, se licita a obra e demais, vai a pasar moito tempo, entón, o millor non estaría de máis licitar por partes, claro que sí, e primeiro legalizar e actualizar aos postos que están funcionando hoxe en día, entre outras cousas, para poder exixir que cumplan, que a ordenanza que xa está aprobada e que supostamente debería cumprirse na Praza de Abastos do Concello de Padrón. Entón, como as verdades son a medias e como as cousas se din, se presume de transparencia, pero logo non hai, porque resulta que non nos enteramos e non se nos entrega a documentación que solicitamos e demais, pois, hombre, digo eu que non estaría de máis que se actualizaran esos postos para, repito, poder exigir que se cumpla a ordenanza que está en vigor. Bueno, non sei se queren engadir algo máis. Quedan claras as posturas, sometemos a consideración do Pleno esta proposta do Partido Popular, votos a favor, votos en contra, abstencións, queda aprobada, por tanto, esta moción. O punto cuarto da orde do día, moción presentada polo Partido Popular relativa ao mercado dominicano. A palabra ao señor Rodríguez Conde para defendela. Os concellos galegos contan cun conxunto de obrigas no exercicio das súas competencias propias, tendo que prestar á cidadanía unha serie de servicios esenciais, que, de acordo con distintos artigos que agora non vou a mencionar, incluen as responsabilidades relativas de feiras, prazas de abastos, mercados, lonxas e comercio ambulante. A propia normativa autonómica completa este marco competencial, xa que o artigo 20, que antes mencionaba, punto 2, desta lei do 5/97 da Administración Local de Galicia, atribúe de maneira expresa aos concellos a regulación, ordenación e xestión deste tipo de actividades comerciais, reforzando a obriga de garantir o seu correcto funcionamento, a súa seguridade xurídica e a súa competitividade. Desde hai décadas, o Concello de Padrón
ven sendo un referente comercial da comarca do Sar e de toda a súa área de influencia, incluída toda Galicia, que se manifesta especialmente coa celebración os domingos dun gran mercado dominical que atrae a milleiros e milleiros visitantes e que acostuma a concentrar a súa actividade alrededor de sectores como alimentación, o textil, o homenaxe ou o calzado, entre outros moitos. Xa nos últimos anos do anterior mandato viñase observando un incremento significativo da demanda de postos por parte de profesionais interesados en exercer a súa actividade comercial no mercado dominical de Padrón. Existindo tamén na actualidade máis de 70 demandantes de espazo para poder instalarse, o que evidencia a necesidade dunha xestión eficaz, transparente e planificada para garantir a igualdade de oportunidades e unha ordenación racional do espazo público. O anterior equipo de goberno impulsou un importante proceso administrativo de regularización, actualización e ordenación dos postos do mercado dominical existentes a comezos do ano 2023, co obxectivo de adaptalo á normativa vixente, mellorar a organización interna, reforzar a seguridade e garantir unha licitación clara e aberta a todo o sector. Coa entrada do novo goberno, o alcalde non lle dou continuidade ao devandito proceso, paralizando un traballo esencial para o desenvolvemento económico do noso municipio e causando un notable perxuízo á economía local, xa que o mercado dominical dinamiza o pobo no seu conxunto, especialmente nos sectores do comercio e da hostelería, e favorece a xeración de riqueza e postos de traballo. Por todo o anterior, propoñemos os seguintes acordos a adoptar. 1. Instar ao alcalde e ao goberno local a incoar de inmediato o expediente para a licitación dos postos do mercado dominical no Concello de Padrón, retomando os traballos iniciados polo anterior goberno e garantindo a transparencia en todo o proceso e a concorrencia competitiva aos comerciantes interesados. 2. Establecer un prazo máximo de 6 meses a contar desde a data de aprobación desta moción por parte do Pleno da Corporación para a finalización do proceso de licitación e adxudicación dos postos. E 3. Comprometer ao Goberno municipal a elaborar un plan integral de ordenación, mellora e difusión do mercado dominical que inclúa a actualización normativa, criterios de distribución, de ocupación, medidas de mobilidade, aspectos de sostenibilidade, reforzo da seguridade e propostas de modernización do espazo e dos servicios asociados. Muchas gracias, señor Rodríguez Conde. Ten a palabra o concelleiro do BNG. Bueno, primeiro, e a pesar da miña convalecencia, se me atraganta un pouco aquí, o anterior equipo de goberno impulsou un importante proceso administrativo de regularización. Como non fora a contratación desta suposta empresa da que todavía non teño os informes, que todavía sigue contratada a día de hoxe, e era por un contrato de un ano, pois non sei exactamente a que impulso se refire. Con todo, digo mesmo que co rollo da praza, efectivamente. O mercado dominical non sufre un problema por algo de 3 días, é algo que se ven arrastrando. É algo que se ven arrastrando e que novamente ninguén puso moita intención en regularizar. Desgraciadamente, igual que ca praza, vou a dar por feito que a pesar de que pase a moción, porque o Bloque vai a votar a favor, porque entendemos que é necesario e preciso, non se vai a cumplir, pero creo que sí é importante facer unha chamada de atención de SOS, tanto a praza como o mercado dominical, como o conxunto do comercio do Concello, que sinceramente creo, e ojalá me equivoque, está ferido de morte. Entón, o realmente lle poñen cabeza para darlle solución
a esto, o simplemente por poñer titulares e facer fotos non se vai a solucionar o problema. Así que póñanse as pilas porque queda pouco. Muchas gracias, señora Rey. No, señor Rodríguez Conde. A ver por onde empiezo. Vou empezar a decirlle o que creo que todo o mundo sabe e é que canta moito destas propostas, non? E é que o mercado dominical non se licitou nunca. O Partido Popular gobernou máis de 30 anos. Entón, parece surrealista que agora vostedes traian unha proposta para licitar o mercado en 6 meses. É que isto non o cree ninguén. O seu compromiso co mercado dominical é o que é. E fala vostede de xestión eficaz, transparente, planificada, e tamén nos acusa de causar un notable prexuízo á economía local. Llegou a dar un dato, ou varios, señor Rodríguez Conde. Cando nos chegamos en 2023, estaban pendentes de cobro as anualidades do ano 2023. Tiñan vostedes pendentes de cobrar 941.166 euros. O sea, tiñan vostedes pendentes de cobro 3 anualidades do mercado. Eso é un éxito de xestión. É dicir, eso non é acaso causar un notable prexuízo para a economía local, porque as padronesas e os padroneses seguían pagando os seus impostos. Un millón de euros estaba pendente de cobro. E eu digo, os gastos que ocasiona, limpeza, etc., o mercado dominical, eso se paga con fondos municipais, que pagan todas as padronesas e os padroneses, e mentras tanto, vostedes, pois, tiñan pendentes de cobro 3 anualidades. Nos cobramos, ata día de hoxe, desas anualidades atrasadas, 822.000 euros. 822.000 euros no que levamos gobernando. E darei outro dato. Dende o 14 ata o 19, vostedes cobraron 1.317.000. O sea que, prácticamente, en 2 anos e medio, xa casi vamos a cadar, se nos dá un ano máis, acadaremos esa cifra. Isto, eu creo que sí que é xestión. Evidentemente, hai que empezar por ter orde na recadación, señor Rodríguez Conde, e non acusar de prexuízo á economía local cando vostedes eran precisamente os causantes, ben, porque non sabían, porque non querían, en fin, pero esa débeda existía e fomos nós que na estamos a correxir. Mire, isto non se pode facer, quer dizer, en 6 meses é imposible facer unha regularización do mercado a este respecto, xa yo digo. Vostedes aprobarán, me parece ben, eu tamén, o grupo de goberno, pois, coincide en que o ideal será telo licitado, etc., pero vamos paso a paso. E creemos que era importante darlle prioridade a facer o que vostedes non fixeron en canto a recadación, e despois seguiremos adiante intentando revitalizar e, digamos, reestructurar, tendo unha situación óptima para que o mercado continue tendo o éxito que ten. Non sei se queren engadir algo máis. Nada, vostede volve ca mesma matraca de que para atrás ten que mirar do presente e do futuro. Claro, é que vostede nos olvidamos dese non me interesa vai para atrás. Me parece ben, porque se vai mirando para atrás non mira para o presente e para o futuro. Nós sí, nós desde este grupo sí miramos para o presente e para o futuro. Por eso, siga atrás, se cometeron errores están agora aquí para solucionarlo. Se vostede busca calquera excusa é que atrás antes non se facía, por eso puxeron aí, señor alcalde. O puxeron aí os vecinos por eso. Teña vergonza, pida disculpas. No. Pido disculpas cando nos toca pedir disculpas. O traballo, este traballo de recaudación que ahora está usted dicindo, que xa o vimos agora aquí, fai un poquinho, que casualidade que hoxe que traemos esta moción se publique ás 7 da tarde esta noticia, eu supoño que isto non ven... Eu ainda non a vi. Bueno, pois eu xa sabía que iba a vir con eso, porque pense. Isto supónse que non foi gracias a unha xestión del señor alcalde, porque cando é lo malo viene de atrás e cando é bo ven agora gracias a usted. Isto supoño que será dun traballo feito durante anos de planimetría, de... Se van a estar riendo de mí, eu nunca me rín de vostede. Non me río de vostede, digo río do que di. Bueno, eu nunca me rín, xa sabe que eu nese aspecto nunca me río das persoas. Así que lle pido, por favor, que tampouco se río. Pode gustar máis ou pode gustar menos. Pode estar de acordo ou non pode estar de acordo. Pero pídele, por favor, que non se río. Aparte, eu me tomo isto bastante en serio. Un traballo realizado durante anos de planimetría, de control, ese traballo foi causando durante tempo, moito tempo. E agora, os froitos veñen agora, porque supoño que estas cobros,
destes cartos que veñen de atrás non foi por vostede. Supoño que os cobros veñen a través de intervención que vai mandando ese tipo de cobros e os cobrarán. Non é que chegue vostede ahora aquí e diga, ala, cobra, non. Iso porque é un traballo fino, un traballo moito tempo de ir controlando todo o que é todo o mercado e por eso traio agora estes resultados. Alégrome. Pero tamén me alegro que espero que eses cartos que agora vostede acaba de decir os invirta no propio mercado, porque vostede, eu vou todos os domingos ao mercado. E podo dicir que o mercado hai zonas onde dá xa peligro de extinción, porque xa se ven huecos completamente que antes non se vían. Eso por un lado. Por outro, resulta algo simbólico que vostede hoxe diga aquí estes resultados, cando fai pouco quiso traer a este pleno e o retirou gracias á oposición un tasazo. Sí, non me mira así, porque foi un tasazo. Vostede quería meterle o gasto que supoñía a limpeza aos propios puestos. Desde logo que sí, desde logo que sí. Bien. Desde logo que E sí. se retirou na orde do día, que foi algo bastante anecdótico, non sei se acorda algún dos concelleiros que está aquí, pero foi gracias ao Partido Popular e ao Bloque Nacionalista, sí, porque vostede retirou. Sí. E iban a pagar xustos tamén por pecadores, porque vostede pretendía pasarlle o cobro do que supoñía o incremento da limpeza a todos os puestos. Que dicir, aos que o facían ben e aos que o facían mal. Vale, pois agora, con estes cartos, vostede podrá facer, entendemos desta maneira, que a partir de agora a limpeza vai ser sublime no mercado unical. E esperemos que parte destes ingresos tamén se destinen pois á seguridade tamén no mercado, que se destinen tamén a parte da limpieza e seguridade pois á promoción deste mercado unical. Pois bueno, pois nos consideramos que o traballo feito e realizado durante anos trae o seu fruto e nos alegramos, porque nos dá a razón. En principio nada máis, despois seguiremos falando. Unha intervención un pouco surrealista, señor Rodríguez Conde, porque vostede quere presentarlle á cidadanía, non sei, que pretende convencer a cidadanía de que agora que está na oposición consiguen máis cousas que cando estaban gobernando. Hai traballos un pouco surrealista. Hai traballos que veñen atrás. O sea, vostede fixeron un traballo magnífico de deixarse en cobrar esas anualidades. Deixaronse en cobrar esas anualidades. E encima, vostede pois se vanagloria de que non puidéramos subir as tasas como propoñíamos. E isto é simplemente cargar aos padroneses algo que teñen que asumir e que é unha basura que non producen os padroneses. Por eso nos queríamos, evidentemente, que o mercado asuma o coste da recollida do lixo que o mercado produce. Nos parecía absolutamente lóxico. O que non nos parece lóxico é que vostedes se posicionen, decir, non, que paguen os padroneses a basura que verten os comerciantes do mercado dominical. Eso sí que non ten lógica ninguna. Por non decirlle que as taxas de ocupación de vía pública levan sin actualizarse pois décadas, podría ser. Pois igual, canto, 14 anos. Cando sabe que as taxas teñen que ir actualizándose, cousa que non se fixo nunca neste concello. Por tanto, non intenta vender este fracaso de xestión 1 millón de euros pendentes de cobro e foi, por suposto, vontade deste goberno cobrar e xirar eses recibos. Dende logo que sí, señor Rodríguez Conde. E isto é un auténtico, en fin, fiasco no que se refire á xestión de mercado que debería realmente darlle vergonza e ainda así intenta fuxir cara adiante intentando pois convencer a ninguén de que o Partido Popular na oposición pois xestiona mellor que incluso que gobernando e que eso é surrealista, señor Rodríguez Conde. Adiante, señor Villar. Por alusión. Non, alusión ninguna. Non nos dicei. Mire, Vostede do mercado pode encher a boca falando, pero no mercado nin o seu goberno non fixo absolutamente nada. Usted está falando aí de 1 millón de euros recibido en herencia. No, sí, por eso tiña a palabra de falar eu. Por fale vostede. Señor Guillar, espere, señor Guillar. Acórdese que presido eu este pleno. Entón, quen din que ten a palabra é este presidente. Non me dou para falar agora. De acordo, adiante. Se me dou adiante, se é a segunda vez que me di adiante. Se me quer sacar, sáquema, porque o mellor non lle interesa o que lle vou dicir. Usted está facendo alarde de 1 millón de euros que vostede nin o seu goberno xenerou. Sabe por qué? Porque esas anualidades están de regularizar os sujetos pasivos do mercado dominical, metro por metro, que non había
Ben, é certo, foron gobernos do Partido Popular e outros que non... Pero no meu mandato, no mandato do Partido Popular que nós estuvemos, regularizamos. E o señor interventor que está aí, había sujetos pasivos que non existían, e daí esas 3 anualidades que usted agora está cobrando, que nós lle deixamos o traballo feito para cobrar, que quen tiña que mandar as anualidades a cobrar era intervención, e non as mandara mentre non estaban todas actualizadas, porque había xente que estaba morta. Vale? E senón que interveño, señor interventor, non veña usted aquí vendendo de que deixamos por deixadez ou negligencia de cobrar o do mercado dominical, porque non é certo. Non é certo. E usted quedoulle aí un bote de diñeiro do traballo noso. E quen fixo a planimetría do mercado e as líneas roxas de evacuación fomos nós. Porque vostedes no seu equipo de goberno, nestes 3 anos que levan, non fixeron nada. Por non facer, non repintaron ni as líneas roxas. Que, por certo, lle digo desde aquí que arrepinte porque son líneas de emergencia, por si pasa algo, evacuar a xente. Dito isto, non temos que pedir disculpas porque o traballo feito foi noso, non foi voso. O voso foi recaudar, e non por vostede, senón polo técnico de intervención que é a súa obriga. Vale? Porque se pasa máis de 5 anos xa están exentos. Por lo tanto, non veña usted aquí apuntándose un tanto que non é seu. Dito isto, non teño máis que alegar. Vostedes, no, dixo sobre todo alto. Claro, tamén, pero sobre todo alto. Claro, Decir vostede que eso no 23 vostedes non podían cobrar o do 20. Pero quen emite o recibo? Pregunto. Nós, pero estábamos datos sin intervención, tiñan datos claros que os mandara. Claro. Ou que? Ou non sei, pero que está dando a entender de que nós non lle queríamos cobrar aos vendedores. Pero ustedes saben o que está dicindo, porque iso é un delito. Bueno, pues Home, no, pero vamos a ver, non vou orar un concejal de turno o que di de cobrar si ou non. Javier, quen manda os recibos? Quen dá O orden? Concello. O concejal. O concejal dá os datos á intervención. A intervención manda usted. Manda usted os recibos. Quen dá orden? Quen dá orden? Que? A intervención de mandalos. O Concello, non, sí. Cando ten a documentación toda escrita. Precisa. Como cando é preciso? Cando él considera preciso envialos. Cando él considera preciso envialos. Cando él lo considera, Javier. Que? O concejal. O concejal. E logo ti consideras de non mandar o recibo, non mandas. Hombre, non sei, digo ti. Non nos mandamos porque non... Vamos Vamos a ver, non nos mandamos porque non estaban todos actualizados, porque o padrón fiscal estaba desfeito. Hasta que tivemos un padrón fiscal novo, que está fechado aí, tendes que ter copia, porque podedes ir á hemeroteca e coller o padrón fiscal que había, que estaba obsoleto, e contrastalo co padrón fiscal que deixei aí, polo cal vos estades regindo vos, e polo cal estades cobrando 1,5 millón de euros. E nada máis, e senón que interviño o señor interventor. Pero que dá orden é o concejal. Pero que orden vai dar un concejal se o padrón fiscal non estaba feito? Se terminou no 2023, pois hubo que verificar que o último padrón fiscal que tiñamos estaba mal, e cando mandamos o novo, que era do 2023, que por lo cal estades cobrando vos, foi cando se mandou, porque había xente que estaba morta, que había xente que non estaba no padrón fiscal, e había xente que estaba no padrón fiscal e non estaba no puesto real. Señor Guillán Iglesias, modera un poquinho. Bueno, perdí polo volumen de voz, pero é o que hai, é a realidade. O padrón fiscal do 23 era o padrón actual, porque había un padrón fiscal do 19, o se me acorda, que estaba obsoleto, que non coincidía coa realidade. Daí que se fixo a planimetría. Ora, que non ve... A política é política, pero a realidade é a realidade. Vos non fixaxedes nada, ese 1,5 millón de euros era do traballo que nós fixemos dun padrón fiscal que está mal, evidentemente, do Partido Popular ou dos outros que tamén viña do PSOE, que tamén no seu día rei que levaba o tema, non fixo absolutamente nada. Polo mercado pasaron moitos, pero nadie lle puxo cascabel no gato. E a planimetría fixáramos a nós. Está aí o señor interventor que o que opine, porque moitas veces xente tamén dicía que non se podía emitir o recibo porque non había o sujeto pasivo que estaba no padrón fiscal coa realidade. Por lo tanto, non se podía mandar. E foi cando fixamos o padrón fiscal actualizado. E vos ahora vides, é política, claro, vendedes o que queredes, pero a realidade é que hai. Ese traballo foi un traballo noso. E punto. Vendedes como que irade. É que fala o señor interventor, que verifique o señor interventor, que fale se é verdade ou non. Señor Guillán Iglesias, queda Non, señor Guillán Iglesias di o que fixo, o traballo que fixo. Queda clara a súa postura, pero a realidade é a que había 1 millón de euros sen cobrar. Pero se o meu traballo usted non podía cobrar ese 1,5 millón de euros. Digo, non, é claro. É máis que diremos para pagar vos, se preocupe. É afondar no deseo. Non é afondar na realidade, é na verdade. Todo o que fai este goberno ven
publicita bastante, pero do traballo que pouco. deixou feito o Partido Popular, e Sí, mesmo sí. en 30 e pico anos de goberno, como o Partido Popular non fixo estas cousas? Quer dizer, todo estaba casi a punto de facerse. E vaya, que mala suerte que xusto cambiou o goberno e temos que facelo nós. Casualidade. Pero te a voz interventor e si solucionamos o No, problema. non é necesario. Hoxe non é necesario. Estes son os datos, estes son os datos Hoxe non é do necesario. señor O que acaba de interventor. decir o concelleiro, que antes era o responsable de eso, Sí, isto acaba de decir unha gran verdad, toda a verdad. Ahora que ratifique o Este é a non lle interesa, un non? millón de Non euros lle interesa, sen cobrar. alcalde. Non lle interesa. 93. Si non a mínima se lle estaba dicindo que falara. Seguro. Bueno, é o que hai. Señor Rodríguez Conde, eu lamento moito, pero foi este goberno. Lamenta porque que non puxo- déalle palabra ao que puxo al día as interventor. contas do mercado. Déalle palabra ao interventor. Non Sometemos a votación esta proposta do señora Rey. Adiante. Eu pido de novo a palabra porque, como sempre, medias verdades que ao final se convirten en mentiras. Porque vostede acaba de decir aquí que nos opuxemos en aquel pleno que se retirou o punto de día porque nos queremos que a cidadanía do Concello de Padrón pague a recollida de lixo do mercado. E non é así. Vostede, como sempre, lle dá a volta á situación para mentir sobre a postura que ten a oposición con respecto a un tema que a usted non lle convén. A oposición, polo menos o BNG, con respecto á subida de tasas, o que propuso e puso enriba da mesa foi para a recollida de lixo xeral da cidadanía unha serie de bonificacións con respecto a donde vivían, cal era a frecuencia de recollida, si tiñan compostaxe, si non, porque eso habería que ratificalo no recibo do lixo. E co mercado dominical, o que non se podía facer, e foi o que se lle trasladou, é que aquí pagaran todos por igual, o que cumple e o que non cumple. E como vostede se nega a escoitar sempre as propostas que se lle mandan dende a oposición e as poucas que escoita as fai a súa maneira para que non se note que veo de proposta de oposición e as fai a medias, pero logo por encima ainda ven ao pleno e pretenden mentir sobre a situación. E non é así. O que se lle dixo claramente é que non se podía perxudicar ao que cumple ca separación, ca recollida e con todo iso. E o que se necesitaba era unha serie de bonificacións ou penalizacións a aquel que non cumple. Nada máis, así que deixa de tergiversar, porque está convertindo en normalidade a mentira en pleno. Sí, serei eu o que fai eso. Sometemos sí. entón a consideración do pleno a proposta do Partido Popular. Votos a favor, votos en contra, abstencións, queda aprobada. En o punto quinto da orde do día, dación de conta dos decretos do alcalde do número 785/2025 ao 875/2025. Mocións de urxencia, non hai ninguna presentada en tempo e forma por escrito, non sei se hai alguna oral. Señora Rey, alguna? Non. Punto sétimo e último do orde do día, robos e preguntas. Vou a darlles resposta das preguntas que estaban pendentes do pleno anterior. Vale, había unha pregunta en relación ao Consello Escolar Municipal por parte do BNG, dicirlle, bueno, pois sí, que se convocará en breve, en canto desde Secretaría se poida realizar. É certo que tampouco estamos tendo, digamos, por parte dos centros educativos unha, bueno, non se nos apremia para que o fagamos, pero en todo caso pues, faremos esa sesión constitutiva. Certo que todas as direccións de todos os centros educativos que están incluídos no Consello Escolar Municipal teñen unha correcta comunicación con este Concello, se nos transmiten as necesidades e as vamos correxindo a medida que imos podendo, facendo pois, unha boa inversión en todos os centros educativos dentro do ámbito das nosas competencias. Había outra pregunta, señora Rey, sobre a gardería, a Escola Infantil Municipal. Esta lle dará
Contestación a concelleira de Obras, Ana Castro. Hai unha pregunta do bloque e unha do Partido Popular sobre a reunión municipal. Vou facer un pequeno resume de como foi e como está. A finais de xullo de 2024 publicase unha subvención. Me gustaría que costara o que diga literalmente en acta, todo, para que despois non sea o que opine a... Quero que conste o que diga ela en acta, literalmente. Literalmente, bueno, será un pouco complicado. Non sei que la recuerdo. No, pero se o ten escrito, pode pasar a ela. Ocho pasos. As actas non recollan un contido literal. Bueno, pero eu agora neste caso pido que se recolla literalmente o que responda a concelleira. A finais de xullo de 2024 publicase unha subvención do Fondo Adicional de Cooperación onde encaixaba a rehabilitación da escola municipal. O persoal do Concello, con excelente traballo, presenta a documentación requerida a finais de novembro de 2024. A final de novembro de 2024 resolven que nos conceden esa subvención. Que sí. Que sí. Para este proyecto se necesitaban varias autorizacións sectoriais, entre elas aguas, patrimonio, Aguas de Galicia, patrimonio. Ditas autorizacións non as tivemos hasta finais de maio do 2025. Se iniciou o expediente de contratación que rematou coa declaración de deserto o 22 de xullo de 2025. De maneira inmediata se solicitou unha prórroga justificada á Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes. Dita prórroga non foi atendida e este goberno, nun exercicio de gran responsabilidade, decide renunciar a esta subvención. De seguido se volverá a licitar e comenzarán as obras a principios de ano. E, bueno, tamén matizar que, en todo caso, Aí existía unha consignación polo valor total da Escola Infantil Municipal, que creo que se fixera, se non recordo mal, co cargo remanente no seu momento, por tanto, existe. O importe íntegro está consignado e, por tanto, haxa subvención ou non a haxa, volveremos a solicitada a do ano que ven, se todo vai ben, se nos concederá, espero, pero en todo caso, aínda que non houvese aportación externa, o Concello ten consignada a cantidade para poder realizar a obra. Posso facer unha pregunta? Simple. Bueno, É dicir, perdeuse a subvención. non, renunciouse a subvención. Perdeuse a subvención. Había unha subvención e agora non hai. No, pero renunciouse porque non foi un exercicio de gran Poñemos o responsabilidade. objetivo. Non se perdeu, non? Renunciouse e volverase a solicitar. Muy ben. E se volverá a perder. Bueno, xa o sabe vostede, porque vai a mover os seus fillos aí na xunta, vendo a súa xestión, pois... vai a mover os fillos aí na xunta para traballar contra o padrón. Vendo a súa xestión, vemos a onde vamos. Moi ben, de acordo. Recorde por que se tivo que facer esta reforma da Escola Infantil Municipal, Cando queira. porque tamén temos eu. Sí, sí. Unha pregunta da señora Rey en relación á rehabilitación da Igrexa de Santa María del Bon e a Casa Veciñal de Carcacía en relación á subvención da Deputación da Coruña para a restauración de patrimonio. Vale, o Concello foi efectivamente a proposta do BNG, nos reunimos aquí cos veciños e cas veciñas de Carcacía e del Bon, pois o Concello fixo 2 proxectos de rehabilitación para estes 2 espazos. Están feitos. Están feitos. A señora Rey comprometeu, digamos, o apoio da Deputación en unha liña de subvencións que cubriría o 100% da rehabilitación, pero claro, vemos que a subvención foi publicada e non cubre este tipo de actuacións, posto que di que a titularidade debe ser de carácter público e, por tanto, nin a Casa Veciñal de Carcacía nin a Igrexa de Santa María del Bon cumpre os requisitos para esta subvención que supostamente iba
a permitir facelo. Así que, non Na sei. reunión que tivemos aquí, Aquí mesmo, cos veciños de Herbón e de Carcacía, saleu este tema. E saleu este tema e ademais se lle dou a solución. Tanto a parroquia de Herbón como a Asociación de Veciñal de Carcacía tiñan que asinar un convenio co Concello para poder Non. suplir. Non se lle Oh, dixo, hombre, non se lle hombre. dixo, e ademais lle digo cales son os Hombre. requisitos, Hombre, Os bens inmobles dos que os concellos acreditan ter incluído no seu inventario municipal un dereito á posesión ou uso temporal por un mínimo de 10 anos. Vostede cree que o Concello de Padrón ten un mínimo interés en ter a cesión dunha igrexa? non é a cesión Sí, da Iglesia. literalmente, señora Rey, estou Bueno, lendo... e sigue tergiversando. No, estou lendo as bases da convocatoria de Sigue subvención. tergiversando e sigue dicindo medias verdades. No, verdade Cando literal. se falou aquí cos veciños, a solución, dado ademais polo técnico da Deputación, era asinar un convenio para que fixese o Concello de mediador entre as dúas propiedades. Non se pode, señora Rey. Bueno, claro. Non se pode, señora Rey. Eso quere decir que non os vai a presentar? Lle quero decir que, ainda que as presentes van rexeitar, porque digo, en canto ás bases desta subvención, titularidade dos bens, leo literalmente, bens inmobles patrimoniais de carácter público e titularidade municipal. Bens inmobles dos que os concellos acrediten ter incluído no seu inventario municipal un dereito á posesión ou uso temporal por un mínimo de 10 anos dende a data da solicitude da subvención e que conten coa preceptiva autorización ou encomenda do titular do ben para efectuar a intervención proxectada. Por non decirlle que se inclúen só os bens inmobles e non os bens móveis. E o proxecto da Igrexa tamén inclúe bens móveis para restaurar como pode ser os retablos. Por tanto, non entra ningún dos dous proxectos en caixa con esta subvención. E eu lle volvo a pedir, e lle vou a pedir en pleno, presente, porque ademais, lle vou a decir máis, cando falamos das dúas actuacións, para o único que se iba a necesitar proxecto era para a Casa Veciñal de Carcacía. Porque para a Igrexa de Herbón estaban comprometidos os técnicos da Deputación para vir, mirar e decir de que maneira encaixaba e que restauración e rehabilitación iban a ter cada unha das pezas da Igrexa. Sen embargo, vostede foi o primeiro que fixo o proxecto da Igrexa de Herbón. E eu lle vou a decir, presente isto como quedou cos veciños, asinando ese convenio como así determinamos dende a Deputación. Que convenio? De titularidade temporal para convenio poder de cesión. xestionar esta subvención. Dígame literalmente, que tipo de convenio? Vostede quere un convenio de cesión dese espazo por máis de 10 anos, por 10 anos ou máis, ao Concello. Quere que a Igrexa lle ceda durante máis de 10 anos a Igrexa de Santa María del É Monte un Concello. convenio para poder xestionar esta subvención, non para ter a propiedade desa propiedade durante 10 anos. Non é así. Ahora, vostede non quere, vostede agárrese o que queira, agárrese o que queira, que non se preocupe, que como aquí está todo grabado, non se preocupe, que este é o último pleno do ano, pero para o seguinte, te traerei todo o que había que tal, que por certo, o 21 de outubro de 2025, cando nos reunimos aquí, foi a finais do 23. E que? Creo recordar. E a subvención saiu cando saiu. Vostede decía que iba a sair un de xaneiro do 25, creo. Sí. Ostras, pois saleu en que? En outubro do 25. Vostede sabe por qué? Eu non teño nin idea de por qué, Vostede pero eu sabe sei por qué. que non inclúe La os Deputación, proxectos. se estivera gobernando solo o BNG, lle podería dar calé a explicación, pero Sería está unha maravilla. en colaboración co PSOE, e que entendo que está funcionando igual que o PSOE, cos convenios e cos acordos que chega en este Concello. E así van e retrasan as partidas que son. De todas formas, eu sigo insistindo e lle sigo pedindo que solicite estas subvencións, porque ademais había o compromiso
para facelo, tanto para entregalas aquí e presentarlas na Deputación, como na Deputación para concedelas e dar un empuxe de rehabilitación a estas dúas edificacións que moi falta de fai. Sí, sí. Ahora, efectivamente, Vale. Bueno, yo por contestar esta pregunta, había outra pregunta súa, tamén en relación ao polígono industrial de Pazos. antes había unha que tamén daquela reunión nesta sala coa veciñanza de Herbón e Cacacía, onde se comprometeu a colaborar e solicitar estas axudas, comprometeuse tamén a incluir os petróglifos de Montelomba en Compostela Rupestre. Fixo os trámites necesarios para iso. Non, ainda non. Tamén necesita asinar o convenio. A quinta pregunta que vostede presentara, como digo, vai en relación dunha actividade dunha empresa de reciclaxe do polígono de Pazos, e da contestación a concelleira Ana Castro. O Goberno non ten coñecemento desta situación. Perdón? O Goberno non ten coñecemento desta situación. Non consta no Concello ningunha denuncia da situación que vostede describiu no do pleno, que se quere, ya volvo a decir. Hai empresas que están solicitando autorizacións de vertidos ao Concello e estas están solicitando toda a documentación que garantan que os vertidos a rede de saneamento sexa permitido. Foron a comprobar que isto que lles digo é certo? A donde? Ao polígono. A donde? A esta empresa que lles estou A que poñendo aquí. empresa? A que lles estou poñendo aquí. A que empresa? Ecolex. Si quere denunciar algo, vostede non dixo en ningún momento o nome da empresa no anterior pleno. O dice no pleno porque... Non dixo, non está na ata. Non dixo. Pero bueno, agora xa queda claro. Pero poña unha denuncia, manifesta que isto é unha denuncia contra unha empresa que se chama Ecolex, que está no polígono de Pazos. Eu lle estou preguntando. Hai sospeitas de que os verquidos sensibles, eu non podo entrar a esa empresa a ver onde tiran os verquidos, Volvo a decirle que entón, que son verquidos sensibles, peligrosos e tóxicos, procedentes, entre outros sitios, dos hospitais, e que non reciben o tratamento asustado e que, ademais, hai determinados verquidos que se tiran directamente aos sumidoiros. Esa foi a pregunta que eu fixe. E eu lle digo, foron a comprobar se isto era certo ou non? Vostede, eu lle digo, lle volvo a decir, no pleno anterior non dixo ningún nome de empresa. Neste manifesta que vostede sospeita todo isto que dixo dunha empresa que se chama Ecolex no polígono de Pazos. O di así, é así. Eu que non di. Que non di? Hai denuncias sobre isto. Non as coñece. Non hai ningún. Non as coñece. Que casualidade. Pero que non hai. Vale, correcto. Ti denuncias e dis que a empresa... Eu estou preguntando se o Concello foi a comprobar se estas denuncias que hai, estas queixas e estas... Señora Rei, é que non hai constancia de ninguna denuncia neste Concello, non hai constancia de ninguna denuncia a ese respecto para ninguna empresa de Pazos. Bueno, como nunca desaparece nada hasta que lles traio co número de registro. Se vostede quere presentar como a denuncia contra o transporte na gardería infantil, que tampouco lles costaba, pero logo sí costaba, pero non era totalmente. Mire, señora Rei... Non hai, non hai, desto non hai. Podes decir o que queiras. Correcto. Ai, vale, das outras sí, pero... Non hai, desto non hai. Vale, por correcto. contestar esta pregunta, continúo ca última pregunta que estaba pendente a señora Rei en relación ao caso deste protocolo de acoso dunha traballadora municipal. E aquí lle contesto o seguinte. Seguindo o protocolo para a prevención e actuación fronte ao acoso sexual e ao acoso por razón de sexo no Concello de Padrón, agora mesmo está este caso na Comisión Instructora para os casos de acoso. Ademais, existe un expediente aberto con anterioridade que estableceu medidas durante estes anos e que non son recentes.
como, por exemplo, a separación dos espazos de traballo, aínda pertencendo a departamentos diferentes, a limitación de contacto entre a presunta vítima e o presunto agresor, procurando o contacto cero, control no lugar de traballo sobre o presunto agresor mediante acompañamento, medida que evita que a persoa que se atope limitada no seu espazo sexa a presunta víctima, apoio psicolóxico e acompañamento prestado polo persoal do Centro de Información á Muller, elevación do expediente á Deputación da Coruña para reforzar a imparcialidade e transparencia do proceso, aínda que non se pon en dúbida a profesionalidade e imparcialidade do persoal municipal, optouse por este doble control institucional como medida adicional de garantía e de prevención. E tamén actualización hai 1 ano e medio do protocolo para a prevención e actuación fronte ao acoso sexual e ao acoso por razón de sexo no Concello de Parón. Dentro do Concello, como ben sabe, non podemos dar máis información por unha cuestión de protección de datos, algo que temos que ser cautos. Xa que unha das medidas que hai que ter en conta é sempre garantir a privacidade da presunta víctima sen revelar información que poida sinalar. E ademais debemos aclarar que tamén é perigoso utilizar este tema tan serio e informar ou transmitir unha mensaxe terxiversada á poboación e moito menos utilizalo como arma de confrontación política, que creo que é algo lamentable. Dende logo, que debe de quedar claro que o Concello está poñendo todo o que está na súa man ante un caso tan sensible. É evidente, creo que non se pode dar unha garantía 100% de que todo se poida cumplir, como tampouco pasa que as medidas cautelares que pode establecer un xulgado, pero, dentro das posibilidades do Concello se está a actuar en esta dirección con toda a sensibilidade e con toda a diligencia. Ben, E volve a mentir outra vez. preguntas orais formuladas polo Grupo Político do Partido Popular. Outra vez. E volve a mentir outra Señora, vez. eu estou dando resposta ás súas preguntas. Se non lle gusta, eso é o seu problema. Non é que me gusten ou non me gusten. É cuestión de que está mentindo outra vez. Non. Está mentindo outra vez. Non, señora. O protocolo que se aprobou no 2024, que é este de aquí, di claramente cales son os prazos que evidentemente non se cumpriron. Estamos en novembro. Vostede me fala da denuncia, da primeira denuncia que se abriu no 2022. No 2022. E que vostedes derivaron ao entrar aquí á Deputación unha vez que comezou o novo mandato a partir de maio, en xuño do 2023. Esta persoa, a pesar de todo e de todas esas medidas que vostedes din que tomaron, puxo unha nova denuncia en xuño, en xuño do 25. E vostedes empezaron e comenzaron e abriron un novo protocolo despois de ter que facelo público e despois de moitos escritos presentados pola víctima en novembro do 25. Aquí pon claramente cales son os prazos e os prazos como máximo, e tendo en conta que si teñen que derivar a un especialista e non sei que, en todo caso non pode ser máis alá de 15 días. Non diga que está cumplindo co protocolo aprobado no 2024, porque non é certo. Señora, está mentindo. Eu Está mentindo. non falei de ningún prazo, quero dicir, lle din resposta do que fixo o Concello e, dende logo, nos non imos a incurrir máis nin volver sobre isto, dende logo non o imos a utilizar como arma para confrontar políticamente e, dende logo, é un caso que está judicializado, por tanto, imos ter esa contención e esa precaución a un caso que xa está judicializado e que, por tanto, habrá que esperar como se resolve. Unha parte está judicializada. Unha parte. Pero, en fin, o que está. Vale. No. Preguntas orais formuladas por o Grupo Político Municipal do Partido Popular. Vamos a ver.
esta xa estaba contestada, porque queda a escola infantil. Unha pregunta en relación co estado de tramitación coa Consellería de Sanidade para cometer esta situación de mellora do centro de saúde por importe de 258.000 euros. Bueno, pois é certo que tivemos unha comunicación por parte da Consellería que nos viña a pedir o proxecto. E, claro, a sorpresa do Concello é dicir, como o proxecto? O proxecto terá a Consellería porque foi quen determinou que no canto de invertir 1.185.000 euros como informaba o Concello, pois eran necesarios 258.000. E me dice desde a Consellería que non teñen proxecto. Entón, non sabemos a día de hoxe como a Consellería cifrou en 258.000 euros a necesidade de inversión do centro de saúde. Dende logo, quen ten que aportar o proxecto é a propia Consellería. Se quere, pregúntelle a eles. Nós estamos á espera de que se nos transmita, de asinar o convenio primeiro, xa nos dixeron que para este ano non iba a ser posible, entón, en todo caso, será para o ano que ven. Pero é a Consellería quen ten que aportar o proxecto, porque foi a Consellería tamén quen limitou a inversión a 258.000 euros. Sabe vostede que o noso informe elaborado polos técnicos municipais ascendió a 1.185.000 euros. Entón, pois, está en mans da Consellería de Sanidade. Outra pregunta que tiña vostede en canto aos requerimentos de gestión voluntaria do Concello de Padrón, cantas multas coercitivas, etc. Isto lle dá conta a señora Castro. Bueno, ao final xa teño por parroquias todo, sí, foi un traballo considerable, pero bueno, está feito. Xa comprobaches que nós dábamos a... Bueno, antes de facer a relación por parroquias, multas, requerimentos, quería decir tres cousas. Primeira, antes de estar nos no goberno, non se diferenciaba, que se debería diferenciar entre orden de execución por a lei do solo fora dentro de núcleo e requerimentos de xestión da biomasa por a lei de incendios fora. Eu, despois do 2023, vou acoller o total porque vos tamén tiña de sorte. Segunda cousa que me parece importante, antes do xullo do 2023, os expedientes que se iniciaban quedábanse casi todos eles nun requerimento sin ningún tipo de seguimento, moi poucos. Claro está, ningún chegaba ao seu fin. E a terceira cousa, polo tema das multas coercitivas, por si non o sabe, as multas coercitivas foron por unha lei de medidas fiscales e administrativa que sale a finais de ano do 2022 e empezaron a poñerse a partir do 1 de xaneiro do 2023, que esta lei era, por si acaso, vai decir algo das multas coercitivas antes do 2023. Unha vez aclarando isto, vamos á cuestión. Empecín no 2021 porque é no momento que hai expedientes no TEREC, antes non había. Entón, no 2021 se tramitaron 74 expedientes de requerimentos de xestión da biomasa, 10 en Cruces, 34 en Iria, 7 en Carcacía, 14 en Padrón e 9 en Ermón. 0 multas. No 2022 se tramitaron 118 expedientes, 29 en Cruces, 52 en Iria, 14 en Carcacía, 17 en Padrón, 5 en Ermón. Un que o que non é das líneas en todas as parroquias. Non é igual. Aproximadamente un 25% dos expedientes que se tramitaron iniciados no 2022 se tramitaron a partir de xullo do 2023, a partir de que nós entramos. É dicir, de estos 118 expedientes iniciados no 2022, unha gran parte se tramitaron a partir de xullo do 2023. Estes que se tramitaron en xullo do 2023 teñen multas, e as multas son 2
En Cruces, 2 de 100 euros. En Iria, 5 de 100 euros e unha de 1.411,56. En Carcacía, ninguna. En Padrón, unha de 100 euros. En Herbón, ninguna. Si non o sabe, as multas coercitivas están legisladas na lei da Xunta de Galicia e di cal ten que ser o seu importe. E vai en función da superficie da parcela. Sabía o, non? Sí, falando. Se acaso. Ano 2023 se tramitaron un total de 170 expedientes, dos cales foron 24 en Cruces, 78 en Iria, 31 en Carcacía, 28 en Padrón e 9 en Herbón. Todos os expedientes tramitados no 2023 se fixo a tramitación a partir de xullo do 2023, unha data significativa para a xestión da biomasa. E hubo multas. En Cruces unha de 100 euros. En Iria 4 de 100 euros e unha de 300. En Carcacía 6 de 100 euros. En Padrón ninguna. En Herbón 2 de 100 euros. No 2024 se tramitaron 179 expedientes de xestión da biomasa e hubo multas. Unha de 100 euros en Cruces, unha de 200 euros en Iria, unha de 572,4 en Padrón e unha de 177,15 en Herbón. Ano 2025 se levan xestionados 104 expedientes de xestión da biomasa, 22 en Cruces, 48 en Iria, 5 en Carcacía, 23 en Padrón e 6 en Herbón. En resumen, os gobernos anteriores, dos que vostede forman parte, non se tomaron en serio este tema tan importante e deixaron moito traballo pendiente, neste caso, moito. Este goberno, aínda que ás veces non coa celeridade que requeriría, avanza para intentar minimizar as consecuencias dos incendios forestais nos povos e nas aldeas, para protexer as vivendas e as instalacións. Os lumes, como vostedes saben, cada ano son máis devastadores, polo que si é necesario poñer multas para protexer a cidadanía, nos o faremos, esperando que os propietarios das fincas asuman a súa responsabilidade. Bien. Había unha cuarta pregunta, o señor Rodríguez Conde, en relación aos procedimentos judiciais encomendados a diferentes letras. Pois contesto, entre 2023 e 2025 houve un total de 13 procedimentos do contencioso administrativo levados todos pola Deputación da Coruña. Entre 2019 a 2023, un total de 20 do contencioso administrativo levados todos pola Deputación da Coruña. Entre 23 e 25, un total de 16 do social levados todos por Martínez Olivares Abogados, como levaba facéndose dentro do ano 2012. E entre o 2019 e o 2023 un total de 57 do social levados, 9 deles por Martínez Olivares Abogados. Cabe resaltar que a Deputación da Coruña leva os contenciosos administrativos, antes levaba o social, ata que os concellos empezaron a aumentar o volumen destes procedimentos e ser inviable. Os datos recollidos podemos observar que desde o 2003 se ven traballando con Martínez Olivares e así continúa a ser. Despois tiña unha pregunta en relación ao parque eólico singular, de como estaba, en que estado se atopaba a tramitación deste panel. Bueno, lle dá resposta ao concelleiro de área, señor Mariño. Estánse realizando hai diferentes
partes involucradas no parque, entonces primeiro hai que falar cas outras partes para chegar a un consenso se pode seguir explotando o parque. Entón, de primeiro vais a falar coa comunidade de Montes do Lapido para a ampliación da concesión dos terrenos, e según o que pase, pois poderás seguir explotando o parque ou non. O objetivo de explotar o parque continuar en explotación ata que o Concello pode habilitar a financiación necesaria para o seu desmantelamento, como así o recolle o contrato de funcionamento deste parque eólico singular. Como saben, é o primeiro parque eólico singular de Galicia que entrou en funcionamento, por tanto é o primeiro que caduca tamén. Certo que non nos atopamos con ninguna xestión realizada, nos encontramos con esta cuestión cando chegamos ao goberno. Entón, para evitar que poida haber calquer tipo de sanción por ter o parque detido ou o que sea, o que pretendemos é, se as comunidades implicadas así o deciden, mantelo en funcionamento para non acumular perda e que nos dé tempo a xerar, digamos, ou a obter pois a financiación necesaria para afrontar o seu desmantelamento, que é exactamente o que pon ese contrato. Ben, outra cuestión que tiña vostede era en relación ao sistema de grabación e retransmisión das sesións plenarias. Isto se contestou en diferentes ocasións, precisamente para poder ter unha grabación que garanta, que sea garantista e que sexa completa e con audio correcto. Temos un proxecto para reformar este salón de sesións, que creo que todos ven que o necesita, non? Que inclúe todo o sistema de grabación. Ademais, da posibilidade para o futuro tamén dunha videoacta que aforre traballo ao Departamento de Secretaría, xa que o vídeo tería que cumplir cos requisitos establecidos na Lei 39/2015, 40/2015 e 4/2019 de Administración Digital de Galicia, que, entre outras cuestións, exixe que a imaxe sea estable e nítida, audio comprensible sen interrupcións, captación de toda a sesión sen cortes, sen poder editarse, e se corrixe debe constar a palabra versión, marca temporal visible ou digital para poder sincronizar, almacenarse nun sistema que garante integridade con pegada digital e selo de tempo e garantir a conservación mínima legal, arquivo municipal máis normativa de patrimonio documental. Así que todo isto virá, se poderá implementar cando levemos a cabo esta reforma do salón de sesións, que, aparte de reformar o espacio, pois dota a este órgano pois de toda a tecnoloxía necesaria para poder facer. Vale. A máis desto, ten vostede presentadas por rexistro en tempo e forma 5 preguntas. Ten vostede a palabra, despois non sei se vai haber algún oral, pero inicialmente vamos a... bueno, verdad, temos que comezar por rogos agora, non? Sí, bueno, pois rogos non, sí que non hai ningún presentado de xeito... Pero hai un rogo oral, BNG... Esto que paso para que podades ver amosa un estado lamentable en que se atopa as inmediacións da gardería municipal en Carcacía. A limpeza do espazo exterior é inexistente e a pesar de que as persoas que traballan na gardería tentan manter o espazo o máis limpo posible, é evidente que non está dentro das súas funcións e a limpeza e recollida de lixo da esplanada exterior non está dentro das funcións do persoal da gardería. Rogamos limpen inmediatamente este espazo e ordenen o seu mantemento para evitar esta imaxe tan lamentable. E segundo rogo, xa que desde o BNG non somos capaces de que o Goberno nos facilite o informe sobre os traballos realizados pola empresa no mercado dominical, rogamos se nos entregue copia do contrato ou contratos que dita empresa ten co Concello de Padrón. Moitas grazas, señora Rei. Algún rogo por parte do Partido Popular? Sí, temos dous rogos orais, pintado da zona do Souto, tanto a zona de aparcamento como a zona de mercado unical, e tamén o paso pedóns que se fixo ali na curva, que prácticamente non se ve,
e calquera día vai haber un accidente. Aí, en relación a ese paso de peóns, o que temos previsto de facelo como que hai deste xeito, como adoquín blanco, Claro, porque é mellor. o adoquín este non, que a pintura se vai enseguida, É entón mellor. vamos a tomar esa, en canto poidamos realizalo dese xeito. Rogos orais. Vale, preguntas escritas, señor Rodríguez Conde. Moi ben, cal é o posicionamento do goberno local respecto á situación das leira parking sobre unha denuncia presentada por un propietario dunha leira parking que ten suspendida a actividade? Que medidas está a adoptar ou ten pensado adoptar o goberno para regularizar a situación? Ben, como saben, aquí esta denuncia, curiosamente, non denuncia o Concello, sino que denuncia a este alcalde de xeito persoal. Pero esta persoa, pois, denunciou pois, unha serie de decenas de referencias catastrais cuxos expedientes están en marcha e que serán resoltos tendo en conta pois, os informes técnicos preceptivos e a normativa vixente. Por tanto, se fará o que a normativa di. Esa é a posición do goberno, non pode haber outra, quero decir, o cumplimento da legalidade vixente. Cal é o importe destinado no ano 2023, entre xuño e decembro, en todo o ano 2024 e no que vai do ano 2025 ao pago de horas extraordinarias do persoal municipal? En isto algo que pode computar vostede, porque toda esa información é pública e atópase nas actas da Xunta de Goberno que están publicadas. Por tanto, eso forma parte do traballo de oposición, lerse as xuntas de goberno e facer o cómputo. Non vale a pena. Despois non se fade que se lle chega algún requerimento de algún lado. Está a traballar o goberno local na elaboración dos orzamentos municipais para o ano 2026. Ten previsto convocar os grupos da oposición para negociar e cal é o calendario previsto para a súa aprobación? Sí, estáse a traballar nun borrador de orzamentos e no seu momento, cando teñamos listo, pois se lle trasladará aos grupos para que realicen aportacións. Espero que con algo mellor resultado que o ano pasado, con mellor vontade. Eu, sinceramente, vendo a deriva que vamos traendo poucas esperanzas, pero sería magnífico que puidéramos ter un acordo para ter uns novos orzamentos. Entón, xa lle digo, en canto poidamos dispoñer dese borrador, se lle facilitará e se dará un prazo para que realicen as aportacións que consideren oportunas. E xa lle adiante, me gustaría que a maiores de solicitar actuacións que impliquen máis gasto, etc., me gustaría que viñeran tamén pois, cunha proposta de onde se pode sacar ese gasto, porque sabemos todos que pedir é fácil, pero as cuestións teñen que ter unha base, teñen que ter unha financiación. Pois logo xa que usted manda ese guante, eu mando outro. Usted está preparando os orzamentos, é dicir, cando os teña preparado, nos lo dará a nós, e nós, ala. Non. Cando teño un borrador, claro, hai que actuar sobre un texto, vale? O sea, hai que actuar sobre unhas cifras. Vale? Nós lle presentamos cal é a proposta, o borrador do goberno. A partir de aí, vostedes poden presentar cousas a maiores, poden propoñer modificacións, pero sabendo que para aumentar por un lado hai que restar polo outro. Pero vale, para iso, se están agora a colaboración, porque non entramos nos ahora na elaboración, como se está facendo ahora cas reunións que estamos facendo, por exemplo, para a modificación do ROM, porque non é operativo, e xa lle digo, o sistema que imos a utilizar é este, vale? O sistema que vamos a utilizar é este, sobre un borrador individual. Se podemos chegar a acordo, venga. Despois se enfada, si... Non me enfado pouco. No, porque xa o ve subir, e así non se traballa. Si quere ter, e ten a man tendida, creo, do Partido Popular xa ten, polo bloque fale a concelleira, pero para negociar e en la elaboración dos orzamentos, non. Cando vostede teña, aí tedes un documento, quita de aquí, mete de allí, creo que así as cousas non se fan, alcalde. Despois, si non lle parece ben que se lle vote a favor, porque cada uno, eu creo que ca elaboración debíamos estar todos, como se está facendo agora co ROM, exactamente co ROM. Estamos sentados, empezamos a traballar, e aí eu creo que se está, con as súas crianditas, pero se están chegando a uns objetivos, creo que é máis ou menos de consenso entre todas as partes. Pois, xa que vai a traer os orzamentos, agora na elaboración, e incluso nos pode estar explicando
que a mellor incluso lle aceptamos algunhas explicacións de alguna partida presupuestaria. Non cando está pechada, ou non está pechada, pero modifica vostede conteiro. Entende? Eu o que lle digo é, as cousas así non se fan. Agora, vostede verá o que fai. Que mo dice vostede tan fácil, señor Rodríguez Conde, que a veces... En fin, vostede me está dando a razón, aínda que non o pense. Porque me pon como exemplo a negociación que estamos tendo sobre o ROM. E que estamos facendo co ROM? Temos un texto de base, que en este caso é o que presentou o BNG, e sobre ese texto estamos facendo correccións en función do que aporta a secretaria, do que aportan os grupos, etc. Vostede é deputado. Acabamos de pasar por un proceso de redacción, bueno, de proposta de orzamentos para a Xunta. E como se fai? Pois o goberno da Xunta fai unha proposta e a partir desa proposta se presentan emendas por parte dos grupos. Sempre é así. Hai un texto base sobre o que se traballa e a partir de aí podemos ir vendo. Non, eso non se empeza dende